días e benvidos. Benvidos ao primeiro día do resto dos días da historia do Real Club Celta. 97 anos de historia e asistimos hoxe a un dos momentos sobranceiros, exemplares na historia da entidade celeste. Estamos en a Fauteza, no concello de Mos, na parroquia de Pereiras. Aquí acaba de arrancar o proxecto máis ilusionante, máis expectante e seguramente con máis ilusión e de máis futuro, a cidade deportiva do Real Cruz Celta. Bos días, presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijó, alcaldesa de Mos, Nidia Arévalo, presidente do Real Cruz Celta como anfitrión, don Carlos Mourinho, resto de autoridades, empresarios, amigos do Celta, bos días, Luis Rubiales, presidente da Federación Española de Fútbol, señor Rubiales, Sabemos que usted habla el gallego en la intimidad y que lo entiende y escribe perfectamente. Saludos a todas las autoridades aquí presentes, a la Corporación Municipal de Mos, ao presidente do Parlamento de Galicia, ao secretario xeral para Deporte da de Xunta de Galicia, seguramente vos que cerme de alguien. Por aquí están os nosos capitáns, aquí está Iago Aspas, aquí está Hugo Mayo, está Rubén, que ademais é de Mos, e para él... Esta ciudad deportiva ten un significado moi especial. Está Sergio, o que seguramente poderán confundir con Sergio Bisbal, con David Bisbal, perdón, e está Eduardo Coudet, o técnico do Real Club Celta que tamén fala o galego na intimidade, que o entende perfectamente e que está chamado despois de descubrir estas instalacións do Real Club Celta a ser o faro que leve o Celta ás cotas máis altas, porque hoxe o xo Celta ponse a altura seguramente dos clubes que pelexan por éxitos internacionais, por títulos. Oxo Celta, co inauguración de estas instalacións, ponse na vanguarda do modernismo futbolístico. Oxe un día moi particular, un día moi especial, vivimos momentos de moita emoción, entrañables, despois dun ano repleto de dúbidas, cheo de dúbidas, de incertezas, de incertidumes, hai agora mesmo 363 días 363 días, ningún máis, ningún menos, poñías a primeira pedra destas instalacións. Nin a pandemia acabou co sentido e co entusiasmo emprendedor e co objetivo de crear nun ano, menos dun ano, o que é a primeira fase desta majestuosa instalación, deste majestuoso recinto que é o lugar donde están depositados os soños, as ilusións e as esperanzas. Ano difícil e en un ano temos esta primeira fase rematada. Co paso do tempo, abrirás a segunda fase, a terceira, 250.000 metros cadrados. Hai dous anos e de días, un dos arquitectos máis insignes a nivel galego, como é Xavi Rivas, ofrecíanos a primeira explicación no auditorio de Mos, e o ano pasado, Jesús Irisarri, e Lupe Piñera, que están por ali, mostrábanos calía ser a foto, a foto que vemos hoxe. Isto é un regalo para a vista, é un canto para o futuro e despois de moito tempo de traballo, de moito sacrificio, de moitas dúbidas, algunha que outra vagua, hoxe estamos presentes no verdadeiro teatro dos soños da canteira do Real Cruz Celta. Despois van a poder todos vostedes en grupos de 4 ou 5 persoas eh, facer unha visita guiada polas instalacións manteñan sempre as eh, medidas protocolarias a distancia social, non deixen de lado a tarxeta que le van de presentación, nin tampouco deixen de pensar que a mascarilla é a nosa compañeira. Van a disfrutar do que é esta instalación a súa primera fase e, en un acto de imaginación, poderán eh, saber o que vai ser isto no futuro. Antes, queremos que lle saúde, a persoa que seguramente puxo máis empeño e máis determinación en que isto chegara a este porto e a esta realidade. Leva 14 anos como presidente do Real Club Celta. Probablemente este sexa o seu proxeto máis importante. Ten a palabra Carlos Mourinho, presidente do Real Club Celta. Muchas gracias. Como me dieron tan poquito tiempo Y ya nos han presentado a todas las autoridades que están. Me voy a referir y a dar las gracias al presidente y a consideraros a todos vosotros amigos y que me permitáis por ese poquito tiempo no empezar a nombraros. Galicia, histórica en el deporte por sus grandes equipos. Histórica en el turismo por sus playas y gastronomía. Referente en el mundo por grandes empresas. Y modelos de negocio. Pero Galicia, ante todo, es su gente, trabajadora, soñadora, incansable. Lugar de antiguos migrantes que llevaron este título de presentación por todo el mundo y ahora enorgullecen a nuestras nuevas generaciones. Porque este proyecto nace de un sueño, de horas interminables de trabajo, de estudio, de momentos difíciles donde la solución más fácil era rendirse. Sin embargo, todos los aquí presentes confiamos en él, creímos en él y seguimos levantándonos cada vez que intentaban tirarnos. Porque el ruido de fondo no pudo con la valentía, no pudo con la palabra y el honor propio de un proyecto claro y beneficioso para todos. Porque el Ruido de fondo intenta dividirnos, dividir un sentimiento por su ubicación en el mapa y se olvida que esto va mucho más allá, que el Real Celta de Vigo, que con esta obra está a la altura de la ciudad, no debajo de ella, va mucho más allá de su lugar de nacimiento. Hace días recibimos un premio por Estrategia y Expansión Internacional. Por eso decimos desde aquí que todo el que sienta estos colores, que crean nuestros proyectos y nos haga mejores, puede unirse a esta gran familia celtista. Como lo hizo el Ayuntamiento de Mos, ayuntamiento que, con su trabajo, su pasión, su valentía, decidió recibirnos con los brazos abiertos para instalarnos en su casa. Gente como la de este ayuntamiento. Me recuerda a los antiguos migrantes que llevaron el nombre de Galicia por el mundo. Gente que, como nosotros, no se deja someter. Gente que no sigue la corriente para recibir el aplauso fácil y la sonrisa falsa. Gente que busca un crecimiento colectivo sin necesidad de derribar al otro. Los que buscan lo contrario, los que solo buscan cumplir caprichos e impedir el crecimiento de nuestro club, nunca, nunca. Jamás estarán con nosotros. No obstante, hay una fuerza mayor a la mental, superior a la física, capaz de levantar un equipo derrotado en el descanso y hacer temblar las calles con sus cánticos y sus banderas. Nuestra afición, una afición exigente de la que me acuerdo un día como hoy, porque nos dieron una fuerza tremenda durante este trayecto. Así, como los abonados que en este tiempo de pandemia colaboran con el club, quiero que sepáis que no será en vano. Y cómo no, a la Federación de Peñas aquí presente, gracias por vuestra confianza, creednos cuando decimos que pronto tanto trabajo lo veremos florecer. El Real Club Celta sigue creciendo. Estamos en la segunda racha más prolongada de la historia del club nueve años seguidos en primera división, unas cuentas saneadas, una gran sede en el centro de Vigo y una ciudad deportiva que lleva camino de ser de lo mejor de España. El acto de colocación de una primera piedra simboliza siempre la puesta en marcha de un proyecto, pero como dije hace un año, nuestra piedra no se colocó, se plantó para que floreciese el sueño que por fin... Hacemos realidad. De esta piedra brotaron unas instalaciones que sentaron el futuro del club, que hoy es más esperanzador y halagüeño. En ellas viven desde este mismo momento nuestras ilusiones: las de ofrecer a nuestra cantera y a nuestra afición unas instalaciones acordes con su potencial, de las que carecíamos hasta este momento. Ofrecer al mundo entero del deporte un nuevo lugar en un rincón de nuestra comunidad para que puedan disfrutar del fútbol y una vez más dejando, dejar el, el nombre de Moss y de Galicia en alto por todos los que nos visiten. Sembramos una primera piedra donde crecen unas instalaciones únicas en Europa, respetuosas con el medio ambiente, integradoras, donde la arquitectura se mezcla en el paisaje sin producir alteraciones cuidando al máximo la naturaleza, decorando el entorno con árboles y plantas autóctonas para no distorsionar nuestra mirada. Felicito a nuestros arquitectos y a todo su equipo de trabajo. Aquí se instalará antes que nadie nuestro primer equipo y con él nuestra cantera. En su día fueron Manolo, el gran capitán que hoy nos acompaña. Mitchell, Jorge, hoy lo siguen. Borja, Sergio, Iago, Hugo, Denise, Rubén, Iván, Santi, Johnny, David, Bryce, y ahora, en la actualidad, son los Carreira, Miguel, Gabri, Fontán y Losada, esa gran camada que queda por venir, ya que para nosotros no se concibe un proyecto sin el otro. Y todo eso no sería posible, no estaríamos aquí presentes. Sin la eficaz cooperación de las administraciones. Entre Junta de Galicia, Ayuntamiento de Mos y Real Cruz Celta, este sueño es un ejemplo de gestión entre lo público y lo privado. Un ejemplo de gestión que nos lleva a poder estar aquí con esta magnífica obra construida en el tiempo récord de dos años y unos meses desde que presentamos el primer documento formal de solicitud de Ayuntamiento de Mos. Un año exacto, mañana se cumple un año exacto desde que colocamos o sembramos la primera piedra. Tengo que dar mi más sentido de agradecimiento y de enhorabuena a toda esa gente de las administraciones que trabajó con nosotros, porque trabajar con un grupo que cumple, que se implica, que resuelve, pero lo más importante, que hace honor a su palabra, es un placer para nosotros y para todo el celtismo. Quiero recordar que estamos en la ciudad deportiva Fauteza, palabra que simboliza nuestra identidad, nuestro carácter, y que gracias a ella, a Fauteza, lo hemos conseguido. En 97 años de historia, nunca nadie pudo pronunciarla con el sentido que ahora tiene. Me siento un privilegiado por ser el primero, y muy feliz porque cada celtista podrá, desde ahora, decirla con orgullo estamos na cidade do Real Cruz celta de Vigo a nosa canteira Me han llamado iluso por soñar en grande pero el iluso es el que no se esfuerza y lucha por conseguir sus sueños Yo seguiré soñando a la celta Moitas gracias, presidente do Real Celta, Carlos Moriño, no arranque deste acto de inauguración, que xunto palabras dos nosos asistentes terá dous momentos simbólicos nos próximos minutos. Deixa a pelota a Carlos Moriño e a pelota pasa a poder da alcaldesa de Mos, Nidia Arevalo. Moi días a todos e todas. Vou a facer o mismo xesto que o meu antecesor, o presidente do Celta, querido Carlos. Dadevos todos por saudados e por darvos a benvida aos que non so desde a este lugar, a este lugar maravilloso, querido presidente da Xunta. Moitísimas gracias por estar unha vez máis no noso concello. Amigos e amigas, aquí está a realidade. Por fin, o Celta, por fin a fouteza está en mos. Decía ben o presidente, fai xusto un ano, era o 29 de novembro, era o día sábado, que poníamos esa primeira pedra. Esa primeira pedra que facía que isto fose un soño feito realidade, pero hoxe todavía o é máis. Enterrábamos unha urna dun xeito simbólico, cunha camiseta celeste, cunha bufanda do Celta e coa nosa rosa e coa nosa bandeira que quedaron enterrados baixo terra para sempre e hermanadas a, simbolía, a, a, simboloxía mosense e celeste. Unha primeira pedra que fai un ano parecía que estaba entre a nada. Parecía que eses terreos valeiros que habían ao redor de nós moitos desconfiaban, verdad? A dónde chegará isto? Chegará a Boporto, quedará seno camiño. Aquí está a realidade. Un ano xusto despois, aquí estamos inaugurando a cidade deportiva a Fauteza. Este exemplo de vanguarda arquitectónica, de vanguarda deportiva, que vamos a ter unha das mellores cidades deportivas de Europa. Respetuosa co medio ambiente, sostible. E, por suposto, tamén respetuosa coa nosa historia, porque todo eso eh, que estáse a ver aí, Irisarri, con moito gusto, con moito esmero, con moito acerto, se inspirou na nosa historia, como, por exemplo, ese simbolismo dos petroglifos. O que sí, amigos e amigas, o que sí, presidente Mauriño, o que sí, presidente Feijó, o que sí, corporación de Mos, é que hoxe se marca un antes e un despois para a historia do Celta, e para o Concello de Mos. Dende Nadal do ano de Zasete, recordan todos, fai tres anos, aquel xantar que tiñamos nos escudos, iniciamos un camiño, iniciamos un pacto que algúns non cumpliron, ala eles, Mos cumpliu, o Celta cumpliu, a Xunta cumpliu, E aquí está o traballo, ese traballo duro, pero sempre esperanzador. Ese traballo que tivo presente sempre a boa xestión, que tivo presente o progreso, e que tivo presente sempre a defensa de mos por riba de todo. E prevaleceron ante a mentira, ante o conflito, ante o desprestixio, ante o bloqueo e ante a destrucción. Así de claro decimos hoxe, alto e claro, aquí está a realidade. Amigos e amigas, que hoxe inauguremos esta cidade deportiva en plena pandemia, cunha situación como a que temos, oye, que somos verdadeiramente afortunados en Vigo, en Mos, en Galicia. Oxe máis que nunca é necesario un aire fresco, unha esperanza, un proxecto como este que trae futuro, que trae emprego, que trae economía, pero non só para Mos, para Vigo, para área metropolitana e para Galicia. E aquí hai investido xa veciños e veciñas de Mos, algúns moi pouquiños presentes, pero os que estades na casa que vos temos no corazón, Pereiras, as comunidades de Augas, aquí hai investidos 10 millóns de euros E tamén para eles, para o saneamento e para ter unhas traídas como nunca se imaginaron esta parroquia. Pero queda moito. Oxe, é un alto no camiño para continuar, é un tomar alento para continuar. Queda moito futuro por diante. Esto non fixo máis que empezar. E eu me aplico todos os días os valores do fútbol. E aquí estánse a aplicar todos os días en esta obra, anteriormente no proxecto e en esa loita diaria de poder ir acadando os O traballo en equipo, a disciplina, o esforzo, o respeto, o espírito de superación, o compañeirismo, a estrategia e os goles. Porque esto é un gol, os que minten. Porque fai un ano foi outro gol, os que minten. Os que manipulan. E queridos veciños, e queridos amigos, e querido presidente Mourinho, vamos a seguir metendo goles, porque son os goles do futuro, os goles de Mos e os goles do Celta. Querido presidente da Xunta, me quero referir tamén a ti, porque nada sería posible sin a confianza da Xunta de Galicia, sin o apoio incondicional, sin ese convencemento que tuvo presidente Feijó cando a primeira vez o fun haber e lle pedín apoio, e lle pedín axuda, e lle pedín forza para seguir con isto. E hoxe estás aquí e estiveche sempre. Inda que non fose presente, estiveche sempre. Porque aí está unha xestión conxunta de Mos e da Xunta de Galicia. Espero non defraudarte, presidente. Espero seguir metendo goles, que iso é o que necesitamos. Os goles do futuro. Tamén queremos dicirche hoxe aquí que tes a Noraboa de Galicia, de Mos, polo que se está a facer, por como se está a levar esta situación, porque é dificilísimo en este momento estar no teu papel. E a verdade é que se están facendo as cousas con moito tino, con moito xeito, e eu como alcaldesa teño que darchas gracias pola mantendida de todas as consellerías implicadas, política social, sanidade, en un momento tan delicado, vicepresidente da Xunta, e a verdade é que hoxe te deseamos ánimo, ánimo e forza, porque estamos seguros de que os vas a necesitar, porque vas a seguir aí con esa entrega total e absoluta que necesitamos de ti, os galegos e as galegas. Amigos e amigas, mos leva décadas dando servicios a Vigo, dando servicios a primeira cidade de Galicia, porque Vigo non sería o que é sin mos, e sin o resto dos concellos da área metropolitana. Somos a Porta de Vigo e albergamos todas as infraestructuras nos han sacrificado sempre o noso territorio, os nosos montes, a nosa vida para crear estradas, autopistas, autovías, aeroporto, ampliación do aeroporto e o que vendrá. E tamén albergamos a industria de Vigo, aquí están os empresarios de Mos, e tamén aquí somos capaces de dar resposta á industria de Vigo. Pero esta é a primeira vez que de verdad temos un simbolismo de que merece o a pena en toda a nosa historia ser a porta de Vigo, porque somos Vigo, somos Mos, somos área metropolitana e hoxe desfrutamos en Mos deste gran proxecto, deste proxecto a fauteza a cidade deportiva do Real Club Celta. Desde sempre Mos foi un pobo orgulloso de si mesmo, aí está o noso lema Somos Mos, pero si cabe a partir de agora moito máis. Agora, moito máis, porque estamos moi orgullosos de ter o Celta na nosa casa. Querido presidente Mourinho, a ti me quero referir tamén, porque presides un clube de primeira, o clube máis importante de Galicia, con 97 anos de historia, promotor das nosas tradicións, con dous mosenses, Brais e Rubén. Pero quero darche as gracias tamén. As gracias por confiar en min, por confiar en mos, por ter paciencia, fortaleza, tesón, aguante. E necesitamos que o sigas tendo. Gracias, presidente, por haber feito esta realidade no Concello de Mos, que teño a honra de presidir. Non podo esquecerme aquela mañán de verán, do mes de xullo, que me decidín coller o coche ir á plaza de España, xa o teño contado, e decirlle que ver o presidente do Celta. E lle dixen, presidente, Mos necesita un proxecto como o que tú estás a buscarlle solución en Vigo. Nos necesitamos xuntos, mos necesita ter esa cidade deportiva, ten posibilidades, ten capacidade. E o Celta necesitamos. E desde ese día selamos un trato para sempre. Por iso, como alcaldesa, me sinto honradísima de vivir este momento histórico que naceu fai tres anos, que vota hoxe andar e que vota andar para deixar a herdanza aos nosos fillos, aos nosos netos, ás xeracións vindeiras. E gracias tamén á comunidade de Montes de Pereiras que está hoxe aquí, que sin vos, querido Jorge, querida aquel e queridos todos, non sería posible. Vos sí que defendedes o vosso monte. Vos sí que primades o interés xeral. Vos sí que queredes o progreso. Vos sí que defendedes a mos por riba de todo. E para ir rematando, quero darlle as gracias a todas as persoas, a todas as entidades que tanto teñen que ver con que isto hoxe sea unha realidade. Primeiro lugar, Quero darlle as gracias a Mos, a veciñanza, polo esforzo, pola ilusión, e tamén lle quero dar as gracias a Mos por permitirme ser de novo a súa alcaldesa fai un ano e medio e poder seguir en este camiño que nos leva hasta hoxe e que sigue continuando. Non me podo esquecer do equipo de goberno que aquí está presente, a súa, o seu apoio sempre. Non me podo esquecer de dúas personas claves que xa as nomeei o primeiro día que falei en público desta idea, desta iniciativa que son o exalcalde de Mos González Ballesta que me decía Nidia, Mos pode, Mos pode temos que intentar facer isto unha realidade e non me podo esquecer de Chema Figueroa momento clave asesoramento clave buscar a persona clave verdad Xavier, que me estás vendo Xavier Rivas gracias Xavier, gracias Encarna Rivas moitas gracias Encarna gracias Marta, a nosa delegada, moitas gracias. E a todos e a todas, os directores, a Carlos Cao, a Antonio Chávez, os técnicos municipais, Adolfo Azcárate, non me quero esquecer de ninguén, a policía local, que tamén sempre que necesitamos dela, aí está. A toda a xunta de Galicia, representada hoxe aquí co vicepresidente, ademais de, por suposto, o presidente e de o conselleiro, que tanto ten que ver tamén aquí, do medio rural. Agradecida, veciños agradecida a celta, agradecida, emocionada, emocionada de poder contribuir a este gran proxecto, de deixarlle a mos este legado, aos nosos fillos, aos nosos netos, ás xeracións vindeiras. Me despido como fai un ano. A la celta, a la mos! Moitas gracias, alcaldesa Nidia Arevalo. A emoción será unha constante nos próximos minutos na inauguración de A Fouteza. Falaba a alcaldesa de Mos, hai dous mosenses no primeiro equipo, un deles é o porteiro, Rubén Blanco, outro é Brais Méndez, e hai un terceiro que é dos máis xóvenes da canteira do Celta. É Xermán, que está por aquí sentado, entre Hugo Mayo e Iago Aspas. Xermán foi o rapaz que o ano pasado participou na colocación da primeira pedra. Xermán vai ser protagonista en breve. Antes, queremos que lle saúde un hombre que nunca agochó o se sentimiento celeste, o presidente de la de Galicia, don Alberto Núñez Fijo. Muchas gracias, muchísimas gracias a todos. Quisiera dar la, buena, la bienvenida al presidente de la Federación Española de Fútbol, acompañado por el presidente de la Federación Gallega. Muchas gracias al presidente Tobriño por invitarme, por invitarnos. Muchísimas gracias. Saludo a los capitanes del equipo, a los jugadores, al Míster y a toda la plantilla del Celta. Para nosotros, para el Gobierno de Galicia, es un honor estar aquí y compartir un momento histórico para el fútbol gallego. Por supuesto, también, por supuesto, para el deporte en Galicia en general. Y es un honor poder hacerlo, a pesar de la pandemia, durante la pandemia. Muchas gracias a todas las personas que nos acompañan el presidente del Parlamento, el vicepresidente, el consejero, la delegada, el obispo de tú y Vigo, a las Peñas, a la directiva, del club y, por supuesto, a todos los que nos habéis invitado a este momento histórico. Muchas gracias, alcaldesa, por tus palabras. Vamos a seguir eh, trabajando. La verdad es que ahí hace bastante frío. Yo me estaba fijando en el abrigo de Terio Carrera y ya se ha ido. Hasta ahí pero me imagino que solamente hay una unidad como esta. y por tanto, ese modelo no, no es exportable, pero da una sensación de abrigo que ya me gustaría a mí compartirlo. queridos amigos, por qué el fútbol es el deporte rey? Pues la verdad es que es muy, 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 muy difícil de explicar esto. no, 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 no se sabe. ¿no? algunos dicen que el fútbol tiene tantas definiciones yo he encontrado una que me gusta. El fútbol es un estado de ánimo. Pues estos días hemos visto lo que es el fútbol eh, cuando se nos ha ido Diego Armando Maradona. Lo hemos visto. El estado de ánimo de un país, de una nación, el estado de ánimo de un continente, el estado de ánimo de todos los equipos por los que pasó Diego Armando Maradona, de las ligas como la española en lo que eh, trabajó y lo disfrutamos. En fin, se ha muerto una, una especie de divinidad del deporte rey. Y todos los que hemos tenido por edad la ocasión de ver jugar a, a Diego Armando Maradona, pues recordamos pues todo lo que era capaz de transmitir. Estos días admiramos a, a Diego Armando Maradona como futbolista, pero también nos acordamos de, de un par de cosas. no? Hemos descubierto que el apellido Maradona proviene de la Mareña Lucense. Está allí acreditado. Y hemos recordado también que con 16 años se le ofreció al Real Cruz Celta de Vigo el ficharle y bueno, al final vistió la camiseta del Nápoles y no la camiseta azul celeste del Celta. Pero como dice Ortega... Y reinterpretando lo que dice, la nostalgia de lo que no pudo ser conduce a la melancolía. Pues bien, reinterpretando a Ortega, nosotros nos quedamos con lo que ha hecho el Celta 40 años después. Nos quedamos con aquel equipo que maravilló al fútbol, que alcanzó las semifinales de la Europa League y la Copa del Rey y que nos devolvió las mejores épocas del Eurocelta. Gracias a aquella fenomenal campaña, hubo una palabra que corrió de boca en boca, de dentro y fuera de Galicia y que hoy pues, la directiva y el club la ha escogido para bautizar este lugar, esta sede. Se ha dicho a Fauteza, el equipo, el himno del club la proclama y con especial intensidad desde 2017 ha quedado para siempre en el vocabulario cotidiano de todos los gallegos. Afauteza significa firmeza de carácter, afrontar las circunstancias sin temor a los peligros o a las dificultades. Esto es lo que dice la Real Academia Gallega. Enseñémosle o mundo o significado de afauteza. Se propuso el club con este lema. Pues, señoras y señores, misión cumplida. Ha ido mucho más allá del césped de balaídos y esta palabra nos ha inspirado a todos. Parece que en Galicia, presidente, siempre nos cuesta más hacer las cosas. Y esta ciudad deportiva ha tenido que nacer en plena pandemia. Pero también se acredita que cuando a los gallegos se les pone a prueba, los gallegos son capaces de hacer las grandes cosas en los momentos más difíciles. Sin afouteza, sin esa firmeza de carácter que demostró nuestra sociedad, habría sido mucho más difícil afrontar estos ocho meses largos de pandemia. Un tiempo en el que hemos constatado la unidad de nuestro pueblo, sin, con todo el sentido de un equipo y de proteger al compañero. Por eso, con esta afouteza, vamos a seguir trabajando contra la pandemia. Queremos recuperar la normalidad. Y se acredita que cuando se establecen unos protocolos y se cumplen, se puede convivir con el virus. Y el deporte lo está haciendo. Desde la Secretaría General para el Deporte hemos hecho más de 70 protocolos deportivos con las federaciones gallegas y las instalaciones deportivas. Y en estas instalaciones, donde se fraguarán los talentos del presente y del futuro del Celta y, en consecuencia, del fútbol gallego. El Celta ha contribuido a la mejor historia del deporte gallego. Lo decía el presidente del club, y es verdad. Hay un deporte que es seguro, porque si no, no es deporte, que a pesar de que al principio no se nos entendió, planteamos hacer test y poner mascarillas para practicarlo. Y hay un deporte seguro que permite hoy que, sin ir más lejos, los equipos de la división de honor juvenil del Celta y del Deport se enfrenten en los próximos minutos. El de hoy es el derby de las promesas, es el derby del futuro, que es hacia donde el Gobierno de la Junta tiene que mirar, hacia el futuro. Por mi parte, y lo digo sin moverme de los marcos estrictos de la neutralidad, me gustaría también ver un derby en primera división con el Depor y con el Celta. Lamentablemente esto no está pudiendo ser, pero, insisto, no vamos a, a pensar que no será posible en los próximos años. Decía que en estas instalaciones se va a fraguar el futuro del Celta y, por tanto, el futuro del fútbol gallego. El Celta ha contribuido, insisto, a la mejor historia del deporte ha sido, es y será un equipo de primera, con independencia de lo que digan los resultados concretos en un momento concreto, y como tal se merece desde hace mucho tiempo una ciudad deportiva de primera. Unas instalaciones propias, modernas, a la altura de la relevancia de este equipo y abiertas a los vecinos del área. Aquí se hace realidad un deseo que el club viene manifestando desde hace años. Como todo el mundo sabe, es público y notorio. Nunca lo ocultó. Quería una ciudad deportiva, pero no porque fuese un capricho, sino porque es una necesidad imperiosa. Ocho campos de fútbol, zonas de dignificación, estadio con capacidad para 4.000 espectadores, pistas deportivas, piscinas, residencia, universidad del deporte. Esto es un proyecto. Y sin la ilusión a la que se refería el presidente Mourinho, no es posible ejecutar proyectos. El Celta merecía un espacio de este nivel donde entrenar a los jugadores para el próximo partido y preparar a los chicos de la cantera, que hoy admiran a Iago Aspas, pero que mañana quieren ser como él. Por eso... No podemos perder de vista lo que significa este club. Aquel pacto que yo firmé hace dos años para la construcción de la ciudad deportiva y para una remodelación integral pactada del nuevo Balaídos se cerró bajo un lema: Juntos construimos o futuro. A día de hoy, un año después de depositar la primera piedra de esta ciudad, Seguimos creyendo que en aquel espíritu y la Junta no ha dejado de estar al lado de los que cumplimos ese pacto, de los que firmamos ese pacto, de los que presentamos el pacto en el Hotel de los Escudos en Vigo. Y la Junta no va a dejar de estar al lado de los que cumplen los pactos. Queremos que el Celta siga siendo un gran club y cuando un ayuntamiento sea el que fuere y el Celta se ponen de acuerdo en un proyecto, la Junta de Galicia tiene que respetarlo, tiene que ampararlo, y si es legal, tiene que apoyarlo. El Celta es el estandarte del Vigo Metropolitano. El Celta es el estandarte de toda Galicia. Porque eso, queridos amigos, es el Celta. El Celta es mucho más que un equipo de fútbol. Y Vigo es mucho más que un ayuntamiento. Hay un gran Celta y hay un gran Vigo. Y aquí, tanto el gran Celta y el gran Vigo, lo estamos poniendo en marcha. El Celta es patrimonio deportivo de esta tierra. Por tanto, es patrimonio deportivo de todos. Y nuestro papel, como la Administración de los Gallegos, es primero entenderlo, después respetarlo. Y por último, apoyarlo. Bajo un solo escudo y un único color, miles de aficionados ejemplifican la unidad. Seguro que no hay un seguidor igual a otro. Seguro que cada seguidor del Celta que se une en el estadio para intentar apoyar al equipo piensa de forma distinta y tendrá sus filias y sus fobias. Pero todos se unen para apoyar a este club. Lo responsable, por tanto, es que las autoridades no abramos debates, sino que cerremos los debates y lo hagamos para apoyar al club. Como en el fútbol, lo que se espera de nosotros es que juguemos en equipo y que contribuyamos a hacer más grande el equipo. Y para hacer más grande un equipo hay que trabajar con él y no frente a él. Eso y no otra cosa, pienso que es mejor. Es mejor porque... Cuando uno juega, ha de respetar las reglas. El club manda y los demás lo apoyamos. Ese gran Vigo, un Vigo amplio, abierto, abierto a todo el mundo, es lo que simboliza el Celta. Y esa grandeza es lo que queremos proteger. Y porque este siempre ha sido un lugar importante en la historia del fútbol. Algunos expertos sitúan a Vigo como la puerta de entrada del fútbol en España, a finales del siglo XIX. Y hace apenas unos meses hemos celebrado los 100 años de la primera medalla olímpica de un deportista gallego, Moncho Gil, conquistada por la selección, con un Vigués, Moncho Gil, entre sus filas. Y todavía nos falta un centenario, y si las cuentas no me fallan, estamos a menos de mil días para celebrar. El centenario del Celta. Aquel 23 de agosto de 1923 echó a andar el club y dio pie a una trayectoria que hoy nos hace sentir orgullosos. Una trayectoria de alegrías que no se disfrutarían sin algún momento de sinsabores. Así es el deporte. Y un ejemplo de afouteza que está escrita con letras mayúsculas. Y por si alguien tiene alguna duda, insisto. Finalizar y construir el inicio y la primera parte de esta ciudad deportiva en plena pandemia, esto ya inevitablemente está unida a la fortaleza a la que nos referíamos. Espero y deseo que todos podamos celebrar el centenario del Celta. En, mil, eh, perdón, en el año 2023, es decir, dentro de nada, cumpliremos los 100 años y espero que todos los que estemos aquí podamos soplar las velas del centenario en una de las mejores ciudades deportivas de Europa. Ese es el objetivo, es el objetivo de esta presidencia del club, es el objetivo de su junta directiva y es el objetivo de nuestra plantilla, de la plantilla de los mejores jugadores de fútbol que tiene Galicia. Y por eso, querido presidente de la Federación Española, ya te lo dije en cuanto te vi. Sería un buen lugar para entrenar a la selección española. Porque así habría que desplazar a menos jugadores del Celta a otro lugar de España. Muchísimas gracias. Gracias, presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Fijó. Aquí comeza unha aventura de deporte, de fútbol, tamén de vida. E tanto o Concello de Mos como o Real Cruz Celta non esquecen a contribución en qualquer evento deportivo da cultura, moito máis nesta época que por comor da pandemia a cultura converteuse nun dos sectores máis golpeados. Hai dous anos, cando se mostrou o proxecto no auditorio de Mos, Xulo Lourenzo, gaiteiro de Mos, interpretou o hino de Mos. Hoxe acompáñanos outro artista de Mos, Antonio Barros, que vai interpretar o hino galego, acompañado no piano por Ialma. na costa verdecente ao raio transparente do prácido luar que din as altas copas de escuro aruro me ha arpado con su compasado monótono fungar doteu verdor cingido y e de benignos astros con cinturón so non des a esquecemento da insuria o rudo encono desperta do teu sono fogar de breogan fogar de breogan debreo gan fogar debreo gan debreo gan os aplausos para Antonio Barros artista de Mos, da parroquia de Tameiga, acompañado no piano por Illalma. E agora podense sentar porque ven un dos momentos simbólicos deste ato. Por favor, que se acerquen Jorge Lorenzo, que é o presidente da Comunidade de Montes de Pereiras, que se acerque o capitán Hugo Mayo e que se acerque Xermán, este rapaz de nove anos, que tamén é de Mos, que xoga no equipo Benxamín, en medio centro de carácter creador. Os tres, Vánse ir á zona donde temos unha árbore plantada. É o símbolo do respeto polo medio ambiente, a aposta deste proxecto polo medio ambiente. Temos unha árbore, un momento, xermán, falta unha cousa, xermán, tes que levar unha pala. Pala perfectamente desinfetada. E xermán, acompañado polo capitán Hugo Mayo e por Jorge Lorenzo, presidente da Comunidade de Montes de Pereiras, má botarlle terra... A un carballo. Estamos en a fouteza, plantamos un carballo que é unha manifestación da forza que ten o deporte, da forza que ten Galicia, da forza que teñen estes terreos, a consolidación destes terreos nos que se construíu a cidade deportiva do Real Cruz Celta. Un ano despois de colocar a primeira pedra, Xermán Alonso do equipo Benxamín A, xunto ao capitán Hugo Mayo e Jorge Lorenzo. É un dos momentos simbólicos deste acto de inauguración da Fouteza. Aí está o Carballo. Este Carballo representa o firme compromiso e o respeto do medio ambiente, esperando que o seu carón siga crecendo a nosa canteira e fortalecendo os nosos valores. Iso é o que reza na praca que está a carón de ese carballo. Ten bo estilo, Xermán. Si non sabe futbolista, podela traballar en medio rural. Hugo Mayo ten menos estilo porque Hugo Mayo é un lateral de calidade, sacha menos. Falado de capitán Hugo Mayo, é un gran capitán Hugo Mayo, pero o gran capitán da historia do Celta é don Manuel Rodríguez Alfonso. Manolo, o xogador con máis partido na estado do Real Cruz Celta, 533 e 16 temporadas ao servicio deste club. Cando el xogaba, adestraba onde podía, verdade, Manolo? En onde deixaban. É sempre de prestado, casi sempre. Un aplauso para Xermán, para Hugo e para Jorge Lorenzo, presidente da comunidade de Montes de Pereiras. E agora, mentre se les se veñen, ten que soar con forza e con sentimento o hino do Real Crucelta. Entranse Jorge Lorenzo, Hugo Mayo, Xermán Alonso e agora o outro momento simbólico deste acto é o descrevemento da placa que está na entrada principal desta primeira fase. Por favor, presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijó, alcaldesa de Mosni de Arevalo, presidente do Real Cruz Celta, Don Carlos Moriño, desfilamos cara a esa zona onde está a placa que se vai descubrir de contado a placa que simboliza todo o traballo feito desde que hai tres anos os soños comezaran a florecer. Hai dous anos presentou o seu proxecto, hai un ano estábamos aquí colocando a primeira pedra e despois de moito traballo este é o aspecto que mostramos a través desta primeira fase. Lembren que unha vez que se descubra esta placa comenzaremos coas Visitas guiadas, grupos de 4 ou 5 persoas, sempre cun anfitrión, un membro do Real Club Celta. Non perdan a tarxeta de convidado que teñen, non deixen en ningún momento a súa mascarilla. Unha visita guiada polo que esta primeira fase para que desfruten deste regalo para a vista e para que de algún xeito fangan un acto de imaginación, cobrando ademais e apoyándose ademais, nas imaxes que aparecen nas pantallas e nas maquetas do que vai ser este majestuoso recinto deportivo no que están depositadas as ilusións do zoltismo. Ali arriba está esa placa que se vai descubrir o punto de partido, o punto de arranque do que é a entrada principal a esta primeira fase. Nesa placa reza para a eternidade Estas instalacións que abren unha nova era de ilusión e esperanza foron inauguradas sendo presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijó, sendo presidente do Real Club Celta, Carlos Moriño, e sendo alcaldesa de Mos, Nidia Arevalo. Mos, 28 de novembro de 2020. O primeiro do resto dos días da historia do Real Club Celta, camiño do primeiro século de vida. Joder, que controles... Nida Lévalo, Alberto Núñez Fejó, Carlos Mourinho, descubren esta placa. Retiramos a tela y ahora oficialmente queda inaugurada a Fauteza. Bueno. Moitas gracias. E agora, un poquinho de organización, teñense que marchar os capitáns do Real Cruz Celta, tamén o adestador, ás 4 da tarde, último adestramento antes...